papo, ¿por qué somos labradores? Me quero que te diga, ¿por qué onde vimos a pasar ben o domingo? Nos gusta o equipo do noso pobo, da nosa cidade. Esforzo e entrega. Traballo en equipo. Paixón. Compromiso. E disfrute do camiño. Historia. Emoción. Orgullo. Sabes unha cousa? En realidade, ser do Obradoiro non se lixe. Síntese. É un sentimento. Hai que sentilo.